Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Boas noites, Eustaquio. Era raro veros a vós nun velorio. Máis respeto, eh? Que nós apreciábamos moito a Felipe. A Felipe. Sí. A Felipe II, a Carlos III, e logo, non sabedes que o finado chámase Pepucho da Xesteira? Anda, déixame o sitio, que son máis vello que ti. Máis vello serás, eh? Pero pa ter máis categoría que min, tes que volver a nacer. Anda, cala, que non és máis que un pobre pelexo. Eustaquio, séntese usted aquí comigo. Veña pa aquí, veña pa aquí. Mire, voulle dicir unha cousa. Pobre eu, armador, e ademais mariñeiro de primeira. Anda, anda, que ti o barco máis grande que pisaches foron as lanchitas das verbenas. Coviñas, e algo de razón ten o home, eh? Que te tuvetes que asociar comigo, que anduve nas plataformas, na mercante, nos petroleros, pa que souperas algo de mar. E logo quen che enseñou a bojar? E as postas todas. E despois que che enseñei incluso a atar os aparellos. Atar? Si non sabes ni amarrar os zapatos. Como que non sei? Dille aí a Eustaquio os nudos que sabes facer. As de guía, nudo pombo, margarita española. Que máis? Ballestrinque, nudo porco. E pero, e que máis? O nudo da forca. Bérralle máis que é algo xordo. O nudo da forca! Manda carallo. Que mal amigo. Facerme nombrar a corda no velorio de Pepucho da Xesteira, sabindo como se vía que morrera aforcado. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.